Ola, moi bo día a todas e a todos. Perdoade por este pequeno retraso, pero xuntáronse dúas roldas de prensa casi ao mesmo tempo, unha co alcalde, ca asinatura dun protocolo ca Consellería de Vivenda, co Instituto Galego de Vivenda e Suelo, e pois agora estamos aquí, me acompaña Mónica Maneiro e ali están sentados David Barro e Iñaki Martínez, que son os directores do festival que imos presentar, o Festival Plataforma, que vai ter lugar o próximo mes de setembro, entre o 10 e o 18 de setembro. É un festival que estamos agardando con moitísima alegría, porque levamos meses traballando e unha das propostas que se aviaron con motivo do COVID e que agora aparece adaptado á nova realidade que estamos a vivir e que terá lugar en diferentes espazos da nosa cidade entre ese 10, o xoves 10 de setembro e o 18 de setembro. Estas tres persoas que me acompañan, que son todos profesionais do mundo da cultura contemporánea da nosa cidade, teñen contrastadísimos currículos que avalan a súa trayectoria e que presentan este festival, un festival que vai a estar partillado por outras administracións públicas e colectivos diferentes. Forman parte os tres de Performance S Cooperativa en Galega, que é un proxecto magnífico que nos vai a dar tamén moitas alegrías. Para falar un pouco deste festival, absolutamente un festival que se concibe para Compostela, para a cidade, un festival que é transversal, que está totalmente comprometido co territorio, co urbanismo e ca grandísima riqueza patrimonial, material e inmaterial que ten Compostela. Todos os nosos patrimonios, dende o patrimonio natural, patrimonio arquitectónico, patrimonio musical, todos os patrimonios xuntos nese concepto de plataforma, non? Santiago é unha cidade, ademais, que está totalmente comprometida ca diversidade, coa igualdade, coa tradición e coa innovación cultural, e, dende logo, que está moi preocupada pola sustentabilidade e por fundamentalmente potenciar e proxectar o gran talento local. É un festival que se vai alimentar do mellor que temos, non? Que se construe tamén en unhas circunstancias moi difíciles, pero como falara agora Mónica polo miúdo, vai a representar e vai a poñer en valor todo ese tecido cultural tan importante que ten Compostela. Eu, polo momento, non vou a falar. Despois tamén, se queredes achegarvos tanto David como Iñaki para comentar calquera cousa, agora estamos totalmente condicionados polas medidas e polas distancias, pero se é necesario, vos achegaredes tamén aquí. Vale, Mónica? Bueno, en primeiro lugar, gracias por vir, aos que estades a través da web tamén, gracias por atendernos hoxe. Dicirvos que Plataforma é o nome do festival que presentamos hoxe. Como ben dixo Mercedes, é un festival que vai a ter lugar entre o día 10 e o 18 do mes de setembro. É un proxecto que, baixo o fío da idea de performatividade, do performativo, da acción, quere tender pontes entre disciplinas artísticas, entre o que son as artes visuais, as artes vivas, a arquitectura, o deseño ou a poesía e a música, por exemplo.
Nos, dende Performa, dende a cooperativa, queremos agradecer en primeiro lugar o Concello de Santiago, en especial a Concellería de Acción Cultural e Urbanismo, a Mercedes Rosón, por apoiarnos neste proxecto, que para nós era un proxecto importantísimo como inicio do noso traballo na cidade, porque é un proxecto integrador entre as disciplinas que máis nos preocupan e as que máis queremos apoiar, e integrador tamén entre as institucións públicas e privadas da cidade. Para nós é moi importante pensar a cultura dende o apoio da xente que está xa traballando e dende o traballo cos espazos que xa están abertos na cidade. Por ese motivo pensamos nun festival que integrara o espazo da rúa da cidade, o espazo patrimonial da cidade de Santiago, e de feito teremos accións que se levarán a cabo en espacios tan senlleiros como a Praza de Praterías, o Parque de Belvís ou o Parque de Bonaval, pero que tamén funcionara nos espacios artísticos da cidade, espacios como o CEGAC, que tamén presta un apoio importantísimo ao festival e que vai a ser unha das sedes fundamentais para o desenvolvemento da programación coa exposición e a acción de la Ribot, de Cabello Carceller, que tamén son un colectivo de artistas españolas cunha importante trayectoria internacional. E despois tamén outros espazos da cidade como a Fundación Granel, o Museo das Peregrinacións e da Cidade, a Fundación Didac, e tamén colaboracións como a do Hotel NH, que non sendo un centro artístico presta un apoio dentro do lado empresarial ao festival, o cal nos parecía moi importante. E por suposto que me esquecía a facer enumeración sempre perigoso o Auditorio de Galicia, no que temos unha mostra da que falaré dentro dun momento. A idea que temos con Plataforma é, como vos comentei, un proxecto integrador. Un proxecto onde participan todas as artes. O festival se estructura en base a unha serie de accións, exposicións. As exposicións van a durar máis do que dura o propio festival, vanse espallar ao longo dos seguintes meses, co cal é un festival que non ten unha data de remate curta, senón que vai ter unha duración ao longo dos seguintes meses. E tamén se van a tratar moitas das disciplinas artísticas. No lado artístico, queríamos sinalar sobre todo a importancia de conxugar a presencia de grandes figuras internacionais como la Ribot, que vende a cadar agora o premio da Bienal de Venecia de Danza, León de Ouro, que é un máximo galardón de danza no campo internacional, de figuras nacionais da performance como Marta Fernández, que tivo importantísimas exposicións en espacios como a Tate Modern de Londres, ou Cabello Carceller, que vende facer múltiples exposicións tamén ao longo de todo o país, de todo o estado, e tamén no estranxeiro, con valores máis locais, non por iso menos importantes, con un traballo salientable que están funcionando tamén ao longo do territorio nacional. Xogar con esa mistura nos parecía moi importante para este ano de Plataforma. É un festival que tamén quere mirar cousas como a sustentabilidade, e a seguridade neste momento tamén da pandemia, pero sobre todo sustentable no sentido de non xerar residuos, ser conscientes no uso dos elementos de deseño do festival para que estos non supoñan un dano ao medio ambiente, e ser punteiros neste sentido, e o iredes vendo cando vayamos presentando as diversas accións que imos a ter especial cuidado neste eido. Despois, tamén un festival que se pode disfrutar camiñando, o cal nos parecía moi interesante, vivir a cidade transitando entre os diversos puntos nos que se ofertan as actividades que se van a desenvolver.
un pouco por citar algunhas das accións que van a ter lugar. Pronto veredes a páxina web con cada un dos espectáculos, os horarios, a información sobre os artistas. Se tendes algunha dúbida neste sentido, xa nos podedes pedir o material, porque xa temos todo o material disponible para vos. Entre eles están, por exemplo, aparte da xa citada La Ribot, teremos estreas de espectáculos como de Paula Quintas coa compañía Traspediante baixo a dirección de Ruth Balbís. Teremos tamén algunhas performances creadas especificamente para o festival, como a de Alejandra Pombo, Everio Molina, a de Juan López ou a de María Roja. Teremos accións que combinarán a poesía e a música, como a de Olalla Cociña e Menina Routada, nunha sesión vermú que faremos no Parque de Belvís. E teremos, traballo de artistas nacionais, como xa vos comentei, de Marta Fernández e de Cabello Carceller, que van a traballar en colaboración con artistas galegos. Marta Fernández o fará con 3 músicos, con Su Garrido Pombo, Paulo Pascual e Falla Díaz, e Cabello Carceller o fará con varios artistas, con MCs, un DJ, con Menina Routada, con García MC, con Rendi Nue e con DJ Mil. E despois temos outro proxecto que eu destacaría hoxe, que é a estrea do proxecto musical da Orquestra Galega de Liberación, que está formada por 16 músicos galegos de recoñecidísimo prestixio internacional, moitos deles, que van a facer por primeira vez un espectáculo en torno á improvisación musical no Teatro Principal. Creo que, aparte diso, dicirvos que as exposicións estarán no Centro Galego de Arte Contemporáneo, con La Ribot, na Fundación Didac, coa obra de Cristian García Abello, na Fundación Eugenio Granel, coa obra de Manuel Eirís, e no Auditorio de Galicia, coa exposición Mirar o son, notación gráfica na música contemporánea. Se tendes algunha pregunta que facer... Acaba de incorporarse o director do NH Collection, que efectivamente é un gran dinamizador cultural da nosa cidade. Dende o seu hotel se están facendo cousas, se levan facendo durante hai anos moitas cousas en colaboración con colectivos importantes tamén da nosa cidade, e que se incorpora tamén a plataforma, ao festival. Hai que, pero nunca é pouco, e sobre todo nestes tempos, calquera apoio para poder propiciar proxectos como neste caso, de moito, adquire un valor enorme nestes tempos. Sí, nos estamos moi agradecidos, sobre todo por conseguir que o tecido empresarial de Compostela se implique nas accións culturais. Nos parece... Doble sentido positivo, porque vos agradecidos e nos encantamos. Así que, encantado. Facer referencia tamén a que a banda de música, a banda municipal de música, con Juan López vai a participar tamén. De feito, é unha das accións importantes do festival, é a acción inaugural do festival. Un artista galego de Ferrol está traballando coa banda para facer algo moi especial para o día da presentación. Sí. Un pouco engadir un momento nada máis con isto da banda, que na idea de futuras edicións do festival hai unha serie de accións como invitar cada un artista para que traballe coa banda municipal de música, é algo que queremos que teña continuidade, que queremos facer igual que outras colaboracións con outras institucións, que queremos que se convirtan en algo estable e en algo que vaya crecendo e demais. Sí, porque é un festival que nace ca comisión e co propósito de manterse no tempo, non? Como decía ao principio, estábamos traballando dende finais do ano 19, pois noutro festival, realmente, con unha proxección ao mellor máis ambiciosa, porque queríamos, pois, facer algunha intervención temporal nun dos parques do Concello para poder crear un espacio, xerar un espacio que permitira, pois,
vinculalo a este festival. Eso quedou interrompido porque o cambiar de datas, eso pois implicaba, era necesario interrumpir, porque eu entendo que o interrumpimos, pero que o retomaremos o ano próximo, pois para crear un espacio que nos permita vincular o festival ao mesmo para a cantidade de accións e performance nese espacio público tan importante como é o Parque de Belvís, non? Sí, de feito, esa construcción, ese pabillón, non, que estaba pensado facerse, tamén pensado dende a performatividade do deseño industrial, neste caso, que iba a facer un estudo de diseñadores galegos, está xa proxectado, e a idea é presentar ese proxecto do pabillón este ano dentro do festival. Non se construirá porque as circunstancias non o permiten, efectivamente. Non nos van permitir disfrutalo, pero si presentaremos o proxecto. Eu queria dicir unha cousa moi breve, en forma de recoñecemento e de agradecemento, que moitas veces é un festival moi comprometido con Compostela, pero tamén unha cooperativa que nace moi comprometida con Compostela. Para nós é moi importante este apoio por parte do Concello, porque moitas veces falamos de traer talento de fora, de cosas así, pero realmente manter o talento e o traballo que se pode facer cultural e que os agentes culturais podamos traballar dende aquí, de feito nos están dicindo moitos artistas tamén, oi, que ben que podedes facer isto aquí e que non nos chamedes aí, e entre outras cousas, pois é a reincorporación de un vello coñecido da cidade que tivo moi vinculado durante os anos 90 a esta cidade no Auditorio de Galicia, pois tamén para nós que poda volver a traballar na cidade, nos neste caso como compañeiro, pois tamén é algo para min destacable, non do festival, pero si da cooperativa e un pouco das intencións, que queremos realmente traballar esta parte da performatividade, pero dende o reconhecemento tamén do que somos aquí e a importancia de vincularnos a nosa cidade, na que preferimos comenzar antes que en calquer lugar. David Barro refírese a Iñaki Martínez, ou a terceira pata deste proxecto, e que efectivamente empezou moi noviño, pero ten unha longuísima trayectoria en Compostela, primeiro no CEGA, que despois no Auditorio de Galicia, é compostelá e coñece moi ben a realidade da nosa cidade dende todas as perspectivas, non? Temos algunha pregunta? Sí. Eu si, non sei se teñen xa como recurso proposto un protocolo de seguridade definido. Sí, a ver, nos hai xa máis de 2 meses en Xunta de Goberno aprobamos un protocolo para todo o que ten que ver ca acción cultural, tanto que aí está englobado festas, centros socioculturais, xuventude, os equipamentos, tanto equipamentos como espazo público. Está aprobado un protocolo adaptado e que se vai adaptando tamén a medida que se van cambiando as regras do xogo, as normativas sanitarias. Nos o que queremos, e eu creo que Plataforma ten clarísimo, e dentro logo o Concello de Santiago ten moi claro que é absolutamente imprescindible xerar espazos seguros. A xente necesita participar, pero con todas as garantías, e é o que estamos tratando de ofrecer, non? Estamos extremando o máximo, porque entendemos que temos que ser moi prudentes, que a incerteza que estamos vivindo é enorme, e que cada día que pasa é máis grande, non? E que, polo tanto, nos queremos seguir ofrecendo vida e ofrecendo cultura e ofrecendo proxectos, pero claro, ten que ir acompañado dunhas medidas que marcan as autoridades para poder garantizar pois esa seguridade que nos están reclamando a cidadanía, ¿no? Porque realmente a cidadanía está asustada e non quere
aínda que haxa moito imprudente, estamos vendo estes días, non, como discurren as festas e que están moi condicionadas por todas as informacións que están aparecendo, non? E iso non é bo, porque nós estamos facendo un esforzo enorme económicamente falando, porque o custe desa parte da produción da cultura que exixe esos protocolos, que é moi custosa, tanto en recursos humanos como en materiais, moitas veces non ven acompañada pola resposta do público porque a xente sigue tendo medo e as noticias que estamos tendo non son favorables a esa recuperación da confianza, porque ao final vai todo de recuperar a confianza. Entón, decir que, por suposto, para este festival, como para toda a programación que está diseñada e xa que coñecida agora cas festas, nos a semana próxima dende a Acción Cultural presentaremos o programa do mes de agosto, que é un programa moi ambicioso, con máis de 40 actividades culturais, e todo vai co cuño da seguridade, o sea, é absolutamente imprescindible. Nos esperamos que todo vaya ben, que se podan que no mes de setembro estemos en condicións de ofrecer máis aforo nos nosos equipamentos. No espazo público é máis fácil, nos equipamentos pechados estamos máis atados por las medidas, pero esperamos pues, que si todo vai mellorando pues, podamos abrir e colmatar ata o 75% do aforo, tanto no Auditorio de Galicia como no Teatro Principal, non? Temos que decir que a resposta, por exemplo, de xuño, do que vai de xullo en temas de teatro, na programación de artes escénicas funcionou moi ben, decir que a xente ten ganas de volver a participar e a disfrutar de todo iso, pero que claro, que estamos moi condicionados por lo que marcan as autoridades sanitarias. Algúna cuestión máis? Pois nada, máis adiante, cando estemos xa empezando o mes de setembro, volveremos a vernos, a convocar, se fai bo tempo, se nos acompaña o bo tempo, pois nun espazo aberto, cos nosos tamén parceiros, non? Entendo eu, para volver a recordar o que imos ofrecer en plataforma. Vale. Moitas grazas.